Ola a todos. En Alalá xa temos falado algunha vez da relación entre a música culta e a música tradicional. Houbo grandes autores como Pascual Veiga ou Mestre Montés que se inspiraban na música tradicional para facer as súas composicións. Pero que ocorrería se, ademais de inspirarse nos ritmos ou nas melodías, se xuntasen os instrumentos? Por exemplo, imaginádevos un piano e unha gaita. Sí, xa sei que ao principio pode resultar un pouco extraño, pero aseguro-vos que a mestura é fermosísima. E por que o sei? Bueno, pois porque o protagonista do Alalá desta noite leva facendo composicións para piano e gaita desde os anos 80. Ao principio foi ata criticado. Ese valente chámase Ernesto Campos e, ademais de compoñer para piano e para gaita, fixo moitas outras composicións, pezas para bandas e para orquestras nas que tamén se incluía a gaita. Moitos dos seus temas están tamén nos CDs de artistas importantes como Carlos Núñez, Susana Seivane ou Budiño. Dixéronme que, ademais, que era un home encantador, que fala por 7 ou por 14. Así que esta noite quedamos aquí con Ernesto Campos nesta casa fermosísima que é a Casa da Mangallona, un sitio cheo de arte que é o lugar perfecto para introducirnos no universo musical de Ernesto Campos. Vindes! Situámonos no Vigo de mediados dos 70, cando a gaita pelexaba por entrar no conservatorio. Foi cando Enrique Otero loitou e conseguiuno. Así a gaita puido chegar a moitos rapaces a través do solfexo. Un deles foi Ernesto Campos, que con só 19 anos compuxo a primeira obra para gaita e piano, pasando así a historia da nosa música. Desde aquela, Ernesto compuxo máis de 100 obras que soaron no Palau da Música de Valencia, no Teatro da Villa de Madrid, obras que interpretaron músicos de outras partes do mundo. Ernesto é hoxe unha referencia e unha fonte inesgotable de partituras, sempre ca gaita como protagonista. Así que aquela imaxe, ás veces pexorativa, do gaiteiriño, transformouse nesta outra renovada, na dun gaiteiro como Ernesto, compositor e membro da Academia das Artes e das Ciencias da Música. Creo que hoxe en día en Galicia é a persoa que mellor sabe compoñer para gaita galega. Quizás o único pero das súas obras é que son moi complicadas de tocar e dá moito traballo. Os temas de Ernesto caracterízanse por ser tocados case sempre por gaiteiros que destacan. Estar facendo calquera actividade con el, ves que cada momento que pasa surxe unha cousa nova, non? É unha persoa honesta, no profesional e no personal, espontáneo, moi transparente. É un gran amigo, sobre todo é un gran amigo, sempre está nos momentos que o necesitas. Ernesto está tocado, ten gracia para aprenderse a... No, tocado no bo sentido. Tocado, no, Ernesto lees un poema de 2 páxinas e apréndese de memoria. Ernesto pinta, Ernesto compón. Ernesto de corazón é un talento. Un talento de Ernesto que ás veces se materializa en liñas, en cores ou en notas, en melodías como as que hoxe ides escoitar, que nacen para ser interpretadas con liberdade por solistas, grupos, bandas ou orquestras. Un deses grupos é Crema de Gaita, no que a amizade se mestura relaxadamente ca música. En ese ambiente gravaron un disco feito a base de novas composicións e de versións de pezas tradicionais. O resultado é precioso. Isto de sair polas mañás e atoparte con esta vista, pois a verdade é que vivifica bastante. Aquí foi onde empecé eu primeiro co tema da pintura e tal, e o dibuixo de aos 13, 14 anos, pois descubro a música, pasaba aí, sentado nesa escaleira aí, tocando a flauta, molestando todo o que podía. Podo decir que tive unha infancia moi linda, non? Esa infancia no barrio de San Paio foi para Ernesto o prólogo dunha vida chea de creatividade e sacrificio. Pola mesma finca que xogaba de pequeno, hoxe pasea cos seus sobriños. Quere que se empapen desa esencia que só se atopa en lugares como este, a esencia de barrio, esa coa que consegues manter os pés ben enraizados na terra. A familia de Ernesto foi humilde e traballadora. Seu pai traballaba nos hosteleiros e a nai era pescantina.
A vida non lle regalou luxos a este neno, pero a pesar de todo, para ele a infancia en San Paio foi feliz, entre outras cousas porque nela comezaron a soar as primeiras notas do primeiro movemento da Sinfonía da Vida de Ernesto Campos. Como espertou ese sentimento pola música ou ese gusto pola música? Pois espertou tarde. Eu sabía que a flauta daba notas e todo isto, pero eu pensei que esas notas do re, mi, fa, sol, así que era unha canción, que se chamaba así. E me dice, no, con isto podes... Facer combinacións. Facer combinacións, digo... coña, entón, cuidado. Que, obviamente, eu era moi creativa, a mí me gustaba moito pintar. Iso é un pouco alma de artista, non? Sí, a curiosidade, sobre todo a imaginación. Un profesor que era un artista pintor, Antonio Félix Afesán, Dalí de San Paio, e cando se enterou de que a mí me gustaba pintar, un día me levou a súa casa, pinta aquí algo e tal. Ti con que pintas? Eu con bolígrafo. Con bolígrafo non podes pintar, tens que pintar con lápiz. Pero toda a miña vida pintando con boli Bic. Digo, bueno, pois nada, pois con lápiz. Tiña unha paranoia co rasquillar ese do lápiz no papel. Me molestaba tanto, pero tanto, que un día fui ao quiosque e lle digo ao señor Benjamín, deme un fascículo desos que trae unha casete de música, desas que lle chaman clásica. Desa que lle chaman clásica. Sí. E entón, iba poñendo no radio casé a música esa, que tampouco lle prestaba moita atención, que obras viñan. Eu puña así, lle daba un pouco de volumen, ata que empecé a descubrir que a veces parada de dibuixar para escoitar. Coño, isto non está tan mal. Isto proba que a música, eso que din cando eres pequeno, non me gusta, non é real. Todo se pode educar. Efectivamente, aos 16 anos lle digo ao meu pai, oye, quero entrar no conservatorio. Claro, que sempre decide un pai en esa época, quero estudiar, e dixen, quero estudiar dibuixo e pintura e quero estudiar música. E te esperas unha resposta a mí, e por que non estudias algo serio? Pois non, o que me dixo foi, pois ou estudias música ou estudias pintura. Fai unha das dúas cousas. Deixa unha como afición e outra, dedícate máis a ela. Foi un bo consello ese? Eu penso que sí, porque xa me coñecía. Ti eres máis disperso que, vamos, que as estrelas, así que é mellor que céntrate nunha cousa. Non o conseguiu. Estou a pintar unha paisaxe daqui do sur, concretamente da zona de Nigrán. Fai tempo fora a facerle un pequeno apuntiño, unha libreta pequena que teño, e logo pois o desenvolvo un poquinho máis grande. Eu, por exemplo, creo que na vida vendín un cuadro e hai un amigo aí que me está ahora liando para expoñer, oye, mira que uso músicos, e isto empezo a expoñer, e todo isto empeza a pasar de ser unha afición a convertirse nun oficio. Entón, me axuda a desligarme da música, non? A música é moi posesiva. Me gusta moito crear, sexa música, sexa pintura. É dicir, por exemplo, unha vez me teño plantado diante de un papel en branco e intentar escribir algo, aí sí que nada, non? Simplemente que a min isto me tiraba moito de pequeno. Entre trazo e trazo foi medrando a música. Ernesto comezou a despuntar no conservatorio. As súas partituras ían collendo novos tons e colores. E como un auténtico prodixio, con 19 anos creou a primeira partitura da historia de Galicia composta para gaita e piano, Fantasía Popular. Os mestres do conservatorio xa daquela mirábano e escoitábano sorprendidos. Tuveche que tocar unha obra túa. Sí, e casi cateo. Nun examen. Nun examen. E casi suspendes. E casi... volvíme de todas as cores. Digo, bueno, vamos a sair como podamos daqui. E iso como é posible? Pois, non sei... Non entendías o concepto do autor, o que? Na, iso foi outra anécdota bastante... Tamén che pasou eso? Eso pasoume. Cando estaba en terceiro curso, Xaime un día me dice, vai haber unhas probas para contratar novos profesores, ti te prestarías como collo de indias? Digo, sí, eu sí. Ali fomos. E chegou unha persoa, eu non a coñecía tampouco, vamos a dar o nome, porque chega esta persoa a darme esa suposta clase e me di, ti que lees, en re ou en do? Digo, eu si podo en do. Saca aí unha carteira, partituras. Ti coñeces esta obra, Fantasía Popular, de gaita e piano, de Ernesto Campos? Digo, sí. Me suena. Sí. Claro, que lle voy a decir? Tampouco lle voy a decir, é miña, tío. Xa, vale. Empezamos, empeza a tocar. Mira, para. Mira, esta nota... Bueno, claro, que ti eres un rapaz moi novo. E que aquí non entendes a intención que nos quere transmitir o compositor.
Eu mirando de reollo, xa me estaba así con unha carpeta na tal. Os meus compañeiros, algún xa empezaba a tirar polo chan da risa, non? E eu así, lle digo a este fulano que o compositor son eu... E finalmente dixeches yo? Eu non. Ao final deixei no dar a clase tranquila porque, imagínate, no? O pobre tipo de... Mira, a intención do compositor, pois, non había tal. Estamos no que a miña muller chama a miña leonera. É un sitio onde eu realmente o sitio da casa no que me sinto máis a gusto, estou comigo mesmo tamén, coa miña música, coas miñas pinturas, non sei, aquí tedes o meu aparato de compoñer, menos mal que este un piano eléctrico, que se lle pode regular o volume, porque senón a veciña de abaixo, que é a miña muller, me protesta, me dá un timbrazo aquí, con un timbre destos que compramos en todo a 100 inalámbricos. E, oye, cando estou aquí ás 3 da mañá e escoito ese timbre, xa me boto a temblar co teléfono, pode facer menos ruido. Pero, bueno, o que tengo de ser un pouco ave nocturna, non? Ás veces, a este ave nocturna danlle as 3 ou as 4 da mañán. Moitas horas nas que Ernesto foi creando un catálogo de máis de 100 obras da música galega adaptada para a gaita. Cando con 19 anos compuxo a fantasía popular, quizáis non foi consciente de que estaba inscribindo o seu nombre na historia da música galega. Nin el, nin os que daquela época o criticaron con dureza. Desfrutou e sufriu, porque imaginade os nervios que tivo que pasar o día que se estreou a obra nun auditorio, hai 19 anos. O que foi así para min o estreo foi dentro dun acto de fin de curso do conservatorio, onde tocaban todos os instrumentos, e de repente aparece unha gaiteira cun pianista. E o pianista tamén vestido de tradicional. E eu escoitei risas, jajaja, pero bueno, isto tal. Pero a xente, aparte, non se cortaba nada, o sea, jojo, mira isto, unha gaita cun piano. No momento en que entra o piano e escoitan o dúo que fan a gaita co piano, empezaron a calar. E ao final de todo a peza foi razonablemente ben aplaudida. En que ese momento estaba, esa palabra dignificación da gaita estaba en proceso de... En proceso de, verdad? Esturar a gaita con piano é que eso a dignifica, digo, de eso nada. A gaita se dignifica por si mesma, é un instrumento folclórico, un instrumento que ten unha idiosincrasia moi particular, é un instrumento galego, un instrumento da terra, pero non se dignifica porque toque con outros instrumentos, porque se só se dignificara por eso sería indigna. A mí eso, facendo xogo de palabras, me indigna. Me indigna. Calquer instrumento é digno por sí mesmo. Non precisa que veñan salvadores de patrias a rescatala para min dignificala. E agora en serio foi o traballo que fixeron, entre outros, Ricardo Portela, Enrique Otero, os morenos de lavadores, os enxebres de cacheiras. Eso sí que foi dignificar, porque aí traballaron en un ambiente realmente casi hostil, onde o gaitero se consideraba pouco máis que un crápula. E estos peleaxeron contra vento e marea. O traballo a min se me viu dado feito. Xa entras nun conservatorio onde hai gaita, os pioneiros foi o señor Enrique Otero, que tuvo as santas narices. É dicir, a gaita entra no conservatorio como me chamo Enrique Otero, e o conseguiu.
A gaita e o piano é un dúo bastante complexo, así a primeira vista, por la sonoridade que ten a gaita. A gaita, máis ou menos, traballa en esta tesitura, non? Entón, se traballas moito por aquí o piano, pois queda algo eclipsado, non? Coa gaita. Eu aprendín a traballar máis na zona central e, sobre todo, traballando os graves, reforzando ben para que faga, precisamente, para que encha o que a gaita non acada, non? Para min foi unha revelación coñecelo, porque digamos que foi o meu punto de inflexión na miña carreira como músico, como gaiteiro. Cheguei aquí a Vigo un pouco sin saber moi ben de que iba a cousa, a miña carreira musical, para onde iba a encauzala, e ele foi un pouco que me encamiñou hacia, creo eu, a boa dirección. Pilís foi alumno de Ernesto e o primeiro licenciado en gaita da historia, confirmando así o traballo de xente como Enrique Otero, Xaime Estévez ou o propio Ernesto Campos. Pode que no seu día houbera risas na estrea da primeira composición feita para gaita e piano. E tamén é certo que algúns quixeron botar a gaita do conservatorio, pero nada disto importou. Grazas a músicos como Ernesto, hoxe en día a gaita é un instrumento máis, integrado no conservatorio, e que pode bailar as pezas máis fermosas ata cun señor piano. Dá un pouco de traballo, a verdade, tocar con piano, pero se o pianista é tan bo como aquí o amigo, é moito máis fácil. O pianista pode decir o mesmo, tamén dá bastante traballo tocar con gaiteiro. Sí, é certo. Pero ben, sobre todo, bueno, hai que ter, eu creo que tres factores fundamentais. Que o gaiteiro saiba como preparar o instrumento para tocar co piano, que o pianista saiba tamén como encher as carencias da gaita, e despois o máis importante que a música este ben escrita. Se esas tres cousas se cumplen, é posible facelo. A verdade é que a gaita e o piano poden chegar a acoplarse bastante ben. Eso intentamos. Ernesto é un mestre, deses que marcan os alumnos. Aquí é onde dá clase de gaita, guitarra e análise, no Conservatorio Malleuxis en Vigo. E si, estades vendo ben, é unha cociña convertida en aula, de feito chamanlle a lareira. Para Ernesto é a mellor aula que existe, porque conecta directamente cos seus valores musicais, partir da tradición para experimentar coa creación, eso sí, tendo claro sempre onde están as liñas divisorias. Porque estamos facendo un tema dun cancionero tradicional, entón, se lle metemos un exceso de ornamentación, pois nos queda outro produto que é máis para a música de composición contemporánea, non sabes? Con outros profesores é moito máis recto todo. En vez de coller e dicirche, bueno, vamos practicar técnica, tal, non. Depende do día, pois, dicho unha cousa ou outra. Que non só nos dedicamos a gaitas tradicional e todo eso, senón que nos ensena cousas innovadoras e así. Vimos a Ernesto con crema de gaita, oímos unha peza súa para gaita e piano nun auditorio, agora vémolo tocando a muiñeira de Ponte Sampaio nunha guitarra, e asegurámosvos que no que queda de programa aínda vos vai sorprender máis, porque para Ernesto a música galega pode ter 1000 formas distintas. Para min é
é moi importante galeguizar todo. É dicir, a gaita xa é galega por si mesma, pero creo que é moi importante facer que os instrumentos convencionais, como poden ser a guitarra, o mesmo órgano, o piano, ou que se nos poña por diante, falen en galego. Obviamente isto non é unha gaita, pero pode falar en galego e en todas as linguas. E a gaita tamén pode facelo. Que é a música galega? A música se fai en Galicia. É así. A música galega é a música que facemos en Galicia. Outra cousa é a música tradicional galega, ou esa palabra que a veces é como moi denostada, pero antes o falábamos, pero merece todos os respetos porque é unha ciencia humana, que é o folclore. Todos, ou penso que todos os músicos, e non solamente os que nos dedicamos ao mundo do folgo, da gaita, todos deberíamos beber da música tradicional, porque hai unha cantidade de material fantástico. Temos unha riqueza que aínda nin a coñecemos. Sobre todo que non podemos enganar a opinión pública dicíndolle isto que estou facendo con gaita e piano é música tradicional, porque non o é. Podes basarte si queres, podes coller a Muiñeira de Lugo, Muiñeira de Ponte Sampaio, Albona de Ponte Caldelas, e podelle facer unha versión para piano ou acompañala. Entón sí que estás utilizando material do folclore, pero o estás reutilizando ou reciclando, estás facendo xa un produto totalmente novo. Iso xa non é música tradicional tocada como debe ser ao xeito tradicional. Sempre aboguei por deixar as cousas como moi claras, non? No dúo que Ernesto forma con Xesús, a gaita adquire ou máis ben recupera unha dimensión que en certo modo xa tivo, porque os gaiteiros de sempre tocaron nas igrexas. Neste caso a peza é un arranxo para gaita con órgano, por certo da Catedral de Tui é barroco, así que non hai nin ordenadores nin amplificadores, son música maravillosa. Si nos damos conta, unha gaita non é máis que un órgano en miniatura. De feito, hai misas escritas que están recollidas no cancioneiro do Castro San Pedro, tocadas exclusivamente con gaita. A veces o gaiteiro era o organista dunha igrexa que non tiña órgano. A gaita e o órgano que están emparentadísimos, non? Son dous instrumentos, ambos teñen aire guardado e tubos. Hai que traballar con aire e con tubos, nada máis. Que, bueno, a mí me custa menos que non teño que soprar, nin temperar. Toca sentado. Toco sentado. Eu polo menos, e penso que Ernesto tamén o temos falado, nos consideramos dous auténticos privilexiados de poder facer, cando nos apeteza, un ensayo con un órgano e unha gaita nunha catedral en Galicia. Eu eso creo que poucas persoas no mundo poden decir. Que poden dispoñer deste material e deste local. Estrenouse solo unha obra túa de gaita con orquestra e estrenouse en Buenos Aires. Eso da gaita con orquestra
unha espiña, é unha espiña. Fai anos me conecta por vía mail unha gaiteira, Analía Espinosa, na Argentina. Ernesto, que nos gusta moito a música túa e todo isto, vou a tocar con a orquestra, un concerto, me invitaron. Hai algo de gaita e orquestra? E claro, daquela digo, coño, contestación, non, pero faise. Aí a envío, estrenaron, aparte me enviou o programa, e oye, que bonito, non, isto de ver. Sinfonía número 2 de Johannes Brahms. Alba do ultramar de Ernesto Campos. Digo, caballo, con que xente me codeo. Despois fixeches outra, compuxeches outra máis longa. Outra máis longa, efectivamente. Para os fogos de... Para os fogos de Bouzas. De Bouzas. Composta está, e grabada está. Pero que non había orquestra. Que non había orquestra. Sempre é agradable, non, para o autor, que alguén queira tocar o que ti escribiches. É fantástico. Mira, a última... Contabilicei o ano pasado, así, de discos, pois hai como uns 30, non? Con algunha peza miña por aí. Iso é unha gozada. Porque te sintes super honrado, non? De que outra xente que a mellor ti non coñeces de nada confíen na túa música para tocarla. Honrado e agradecido. Porque se non fora pola xente que te toca as cousas que ti paires, pois o que estás facendo no papel non valdría para nada. Bueno, pois aquí estamos na Asociación Veciñal Cultural de Cabral, a ver o ensayiño de Moxenas, musical galego, que dirixe Xosé Oliveira. Cabaleiro, boa tarde, como estamos? Moi ben. Hola, que tal, como estamos? Bueno, grazas a todos por estar aquí, a todos e a todas. O que me fascina deste colectivo, ademais de que toque moi ben, é a vitalidade co que o fan. Para Ernesto, ver como estes rapaces se preparan para interpretar unha peza súa é unha sensación irrepetible, e non só pola ilusión e pola vitalidade que lle poñen, senón porque neles está o futuro da música galega. Esta é unha formación de músicos, de compañeiros e de amigos que disfrutan tocando, sen pudores, sen barreiras. 1, 2, 3, e... O que a fai posiblemente diferente, sin menospreciar as gaitas e a percusión, pois é esa segunda fila, non, de acordeós, de flautas, de clarinete, violíns, saxos, ata baixo eléctrico e teclado, que eu penso que fan que sone totalmente diferente a outras agrupacións, non? Un grupo do ano 2010, século XXI, iso significa que non somos gaiteiros, pero que tamén somos músicos de máis instrumentos e temos un espírito aberto e ecléctico. E demos coa persoa adecuada, que ademais de un excelente amigo e profesor de gaita, pois é un compositor que sabe unir moi ben a tradición e a contemporaneidade. E as pezas, cando ti as escoitas nese disco, ou as escoitas encima dun escenario ou nun auditorio, soan como ti as tiñas na cabeza? A veces sí, a veces non, e a veces os músicos tamén son moi libres, e lle fan cambios, e lle fan cousas, non? Porque precisamente eu opino que a partitura é un guión,
Non sei se todos os autores pensarán o mesmo. Hai os demais que pensen como queran, pero eu opino que a partitura é un guión e sobre ese guión a xente é libre de modificar, de facer ou desfacer. Bueno, se eu te digo en Crema de Gaita as partituras que dou ao principio e logo os cambios que me meten ou que lles meto eu. E nese guión que ti escribes, canto hai de técnica e canto de inspiración. Existe a inspiración esa famosa? Este é un tema chulo, chulo. A inspiración non existe. Non existe. A inspiración a inventaron os románticos. Eu penso que para justificar os períodos que non había creatividade, os períodos de vagancia. E logo hai dúas... Pero si é certo que hai momentos que a mellor estás máis motivado, por non decir inspirado, que a outro. Motivado, sí, home, si un día sales de farra e ves con unha resaca do 15 pola mañá, pois como que non estás como nin para escribir música, nin para facer masa e poñer ladrillos, lóxicamente, non? Pero si hai unha cousa que é importantísima, que é o traballo. O traballo é realmente o que te dá a facultade, o oficio... A musa tente que pillar traballando. Eso decía Picasso. Picasso, a inspiración existe, pero que te pide traballando. O Franklin, que ten unha frase fantástica, Benjamin Franklin, que di: o xenio compónse de un 1% de inspiración e un 99% de transpiración. Que é o mesmo. Suda e conseguirás facer o que... O sea, mira, me decía un músico, me decía: ti queres compoñer? Eu sí. Pois compón, pero compón todos os días. É dicir, ainda que non teñas ganas, ti compón. Se ti queres tocar, toca, pero toca todos os días. Ernesto Meseo conocémonos fai 30 anos. E a primeira obra que fixo el, Fantasía Popular, dixen: Ernesto, algún día habemos de tocar esta peza con gaita e banda. El díxome que unha vez que fai unha peza, a peza sale para diante, el non ten miramientos, que fagan con ela o que queiran, verdad? Certo. Non tenga tantos escrúpulos como teñen outros autores con súas pezas. Eu funcionaba como albañil e el como arquitecto. Eu poñía os ladrillos onde el me mandaba. E estas pezas... Albañil oficial de primeira. Oficial de primeira, sí, xa tiña un convenio mellor. Xosé Luis Represas é quen fai a instrumentación para a banda. Que a gaita inserta como instrumento de bandas, as pezas de Ernesto triunfaron no Palau da Música en Valencia, no Teatro da Villa de Madrid. Un éxito que ten a gaita como protagonista, porque de todos os instrumentos é o solista, e tamén aquí o resultado é fermoso. Ernesto ten unha facilidade, eu tamén son compositor, pero moito máis laborioso, el sigue a miña carreira, eu sigo a carreira dele, a veces topámonos. E a obra del é moi brillante para o público, gusta o público e tal, porque moitas veces os músicos mirámonos moito o ombligo e non pensamos no público. Nosa preocupación cando traballamos xunto é que o público primeiro se entreteña, depois, se se pode, emocionalo. E se se pode convencer que digan que somos boísimos, pois mellor, pero se non, non pasa nada. O principal é que se emocionen. E a música de Ernesto ten esa capacidade.
Que é parecido ao mundo dos músicos ao mundo dos artistas plásticos, por exemplo, un pouco criticando, entre comillas, ese conto, non? Que rodea todo o mundo dos artistas. Sí, bueno, hai unha cousa que a mí sempre me preocupou, que o mundo dos artistas, e sobre todo os artistas creativos, temos unha tendencia a fixarnos no propio embigo, pero brutal, non? E ás veces unha tendencia peligrosísima a ubicarnos ou autoubicarnos un peldaño por riba do resto da humanidade, non? Eu non creo que por facer moita xente que fai arte ou por tal, que sean superiores ou moralmente ou nada, o sea, penso que aquí todos somos necesarios, non? E non é un rollo, non é un tema de falsa modestia, é algo que sempre me preocupa, por eso. Cavilas neso. Sí, porque, home, a veces, coño, que ves unha orquesta ou unha banda tocando un tema teu e tal, te sube un ego, pero un ego que te enche tal, logo, o que pasa que logo hai que empezar a desinflarlo, e considero que é peligrosísimo, ese tema, sí, sí. E como se mantén un apegado á terra? Como rebaixas ese ego? Como o desinflas? Pois valorando o teu traballo no que é a súa xusta medida. É dicir, é tan mala a soberbia como a falsa humildade, non? O sea, esa humildade excesiva, me parece que son dous polos opostos de un ego grandísimo. O mellor axuda, non sei, digo, o mellor axuda o manter a normalidade no resto da vida. Por exemplo, Ernesto seguindo todas as mañáns con súa sogra á piscina. Bueno, todas non, que algunha tamén... Bueno, algunha. A sogra un día me dice, ti por que non ves nadar? Que tamén estás gordo que carallo. Como xenro, estupendo. Vamos xuntos das 8 da mañán, ás 7:30 da mañán marchamos xuntos. Marchamos á piscina os dous xuntos. Vimos da piscina xuntos. Pablo. Pola tarde el me baixo ao centro. Todas as tardes, se pode dicir. Vendo a Ernesto así en relaxada tertulia ca sogra, un percibe outra vez que é un deses homes que se fai querer e recoñecemos que cando decidimos facer un programa sobre un dos nosos compositores máis importantes non imaxinábamos a un artista así, cercano, caseiro, capaz de facerse entender co pincel, co lápis, co piano ou ca gaita, un xenio aparentemente feliz no seu fallado de ladrillo. Atopaches na música todo o que buscabas? Sí que me deu moitas satisfaccións, tamén te dá algún quebradeiro de cabeza, pero a música non é a vida. A vida é a vida, a música forma parte dela. Non sei, penso que hai que saber discernir de cando eres músico e cando eres, pois eso, vas coa muller a tomarlle un viño cos amigos, vas a estar, non sei, a veces simplemente vas a dar un paseo polo monte e aí a música aí quedou na casa. Todo ten o seu espazo. Como se sabe cando unha obra está acabada? Porque miras alrededor nos cadros, ou supoño que nunha peza musical será algo parecido. Bueno, na peza musical, cando rematas o último compás, está, non? Como é discursivo, acabadas están unha vez que rematas de escribir a partitura e
pouco máis. Outra cosa que despois hai que adaptar esa obra para unha agrupación musical que teña, mira, que ahora temos clarinete, nos pode facer unha parte? Bueno, pois veña, vamos a meterlle un clarinete a eso, vamos a quitarlle un saxo, vamos a meterlle tal, non? Pero unha pregunta fastidiada esa, Agora que eu penso, unha pregunta que non ten unha fácil resposta. Cando se sabe que unha obra está acabada? A mellor nunca. Todas se quedan como abertas. Ti sabes cando pos as dúas rayiñas esas de final de obra? Sí. Pois eso, as dúas rayiñas. Moi ben. Porque hoxe que acaba de descubrir que rematamos. Moi ben. A obra composta. Gracias, Ernesto. Nada, un placer. Moitísimas Kiko. gracias.